Rosalinda, se tu fores à praia, se tu fores ver o mar, cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. A branca areia de ontem está cheinha de alcatrão. As dunas de vento batidas são de plástico e carvão, e cheiram mal como avenidas. Vieram para aqui fugidas a lama, a putrefação. As aves já voam feridas e outras caem ao chão. Mas na verdade, Rosalinda, nas fábricas que ali vês, o operário respira ainda, envenenado a desmaiar. O que mais há desta aridez? Pois os que mandam no mundo só vivem querendo ganhar, mesmo matando aquele que morrendo vive a trabalhar. Tem cuidado, Rosalinda, se tu fores à praia, se tu fores ver o mar, cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. E em Ferrel, lá para Peniche, vão fazer uma central que para alguns é nuclear, mas para muitos é mortal. Os peixes hão de vir à mão, um doente, outro sem vida, não tem vida o pescador. Morre o sabel e o salmão, isto é civilização. Assim falou um senhor. Tem cuidado, Rosalinda, se tu fores à praia, se tu fores ver o mar, cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Este 13º ciclo de xornadas de información sociosanitaria. A verdade é que todo un privilexio e un orgullo poder continuar cas xornadas, poder ter ponentes da categoría os que temos en este ciclo. E bueno, como sempre, isto non sería posible se vos non vides. Entonces, dar as gracias, como sempre, ao Concello de Outes, dar as grazas ao Centro Social, ao Centro de Saúde, a Disbismur, que é a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, a Asociación Cultural Terra de Outes, a Xerencia de Xestión Integrada e a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Psiquiatría, que se incorpora con nos en este ciclo. Bueno, o presidente Miguel Vázquez estuvo xa en estas 97, vai a ser hoxe, conferencia que imos dar. Estuvo dúas veces o presidente da sociedade, unha como xeriatra e outra como presidente da sociedade, e a verdade é que está encantado. Eu sou membro da sociedade e entón quería participar tamén na elaboración e no diseño destas xornadas. Dixeron que iban a vir hoxe, non sei por qué, non viñeron, pero bueno, estaban invitados e se comprometeron a vir, ainda que non os vexo por aquí. Entón, antes de que empecemos a primeira conferencia deste ciclo, e despois de dar as grazas, como acabo de decir, temos a inauguración que a vai a facer Begoña Covas. Begoña Covas é médico de primaria, e compañeira, supoño, bueno, non sei se alguén a coñecerá, pero creo que vive por aquí, por Outes, aquí moi cerquiña. Ela traballaba en Muros hasta agora e agora está na xerencia como subdirectora de procesos e ingresos da xerencia de Compostela. E despois
tendremos a Irene Zarra Ferro, a xefa de servizo de farmacia do Chus, que é a que nos vai a dar a ponencia sobre un tema que eu creo que está de actualidade, que é o uso racional dos medicamentos. Como sempre, e avisados están os ponentes de que a conferencia sexa adaptada para que podamos todos entendela, que non nos compliquemos con palabras raras ou con palabras, e se aparece algún, que sempre aparece algún, intentar traducilos para que nos enteremos todos. Como sempre, se tedes alguna pregunta que facer, pois Irene seguro que a vai a contestar, pero como temos un coloquio final, mellor, se non é algo moi puntual e moi concreto, mellor deixamos que a conferencia se desenrole de forma natural e ao final, pois, como sempre, podedes preguntar o que queirades. Entonces, eu sin máis, le dou a palabra a Begoña Cobas para que nos inaugure este 13 ciclo que corresponde, como vos digo, que a conferencia número 97 nos últimos 23 anos. Hai un lapsus aí de 7 anos de cando eu estuve en Tordoia, pero se fixeron, mentras eu estuve, todos os cursos, máis que anos, porque, como sabedes, empezan en outubro, van co curso e rematan en maio, dando unha conferencia cada mes, o último xoves, menos en Nadal, que sempre nos coincide cos festivos. E, bueno, sin máis, eu xa deixo a Begoña para que inaugure e para que vos diga o que la considere. Boa tarde a todos. Antes de nada, quería dar as grazas á organización destas 13ª Xornadas de Información Sociosanitaria e en especial ao Dr. Diosdí pola súa amable invitación. Tamén quero agradecer a participación dos relatores das distintas conferencias, as autoridades e as asociacións implicadas, e sobre todo dar as gracias aos asistentes, que son os verdadeiros impulsores desta iniciativa. Desde a Dirección de Atención Primaria da Xerencia de Santiago e tamén a título personal como médico de familia apoiamos con moita ilusión esta actividade que se iniciou a súa andaina xa e agora como mínimo 13 anos e que sigue activa e con boa saúde porque responde a unha concepción sociosanitaria que foi moi novedosa no seu momento pero que hoxe en día está aínda de plena actualidade. Sempre é positivo, creo, informar a población sobre temas sanitarios, porque o coñecemento sobre temas tan sensibles e tan importantes para as nosas vidas, para as vidas das nosas familias, é un dereito que temos, e podemos decir que tamén incluso un deber. As persoas que están informadas teñen ferramentas para discernir, para decidir, e así, en colaboración co seu personal sanitario de confianza, acabar cotas de maior salud, de mellor salud. Repasando o programa deste ciclo de conferencias, eu creo que destaca a variedade e a calidade dos temas. E creo que isto pode encher de orgullo aos seus organizadores e a todos os participantes que ao longo destes anos foron construindo un poquinho pedra a pedra esta casa de todos que poden ser estes ciclos, aquí en Outes. E sin máis dilación, hai moito máis que decir, e, bueno, volvendo a agradecer a asistencia de todos os presentes, pois inauguramos estas 13ª Xornadas de Información Sociosanitaria da primeira conferencia. Penso que non podíamos comentar mellor, sinceramente, xa que Irene Zarra Ferro, que é xefa de Servicio de Farmacia do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela, como dixo o Dr. Dios, vai nos falar sobre o uso racional dos medicamentos, que é un tema de tremenda actualidade e que seguro que nos dá a todos bastante que pensar. Entón, gracias novamente a todos e bienvenidas. Nos vamos. Boas tardes a todos, moitas gracias por vir esta tarde tan bonita que temos e que estemos aquí hoxe, pois, con tanta xente, pois indica que o tema interesa. Espero poder cumprir as expectativas ou resolver as dúdas e todo do que teñades. Moitas gracias, Xosé, pola invitación. Gracias, Begoña. E nada, eu son farmacéutica, traballo na farmacia do Hospital do Clínico de Santiago, que desde fai pouco, son xefa, desde fai nada, un mes ou unha cousa así, porque a xefa anterior que tiñamos
foi nombrada directora da Axencia Española do Medicamento. O sea, a verdade que estamos moi orgullosos do nomeamento da nosa xefa nun cargo tan importante e de tanta relevancia, no, para España. Pois eu vou falar un pouco de todo, o sea, non só é de uso racional do medicamento, senón que vou falar de, primeiro, que é un medicamento, como se desarrolla a comercialización dun medicamento, que partes temos de informativas en base dos medicamentos. Despois falarei tamén de como temos que reciclar e como temos que tratar cando temos un medicamento caducado ou que xa non usamos na casa. Falarei tamén un pouco de a diferencia entre infeccións que precisan o uso de antibióticos ou antivirais, ou por que non sempre temos que tomar un antibiótico, cual é a consecuencia. Despois falarei tamén un pouco de que cambios aparecen no organismo a medida que cumplimos anos e por que as persoas de maior idade pois teñen unhas características particulares cos medicamentos. Entonces, primeiro, para empezar, pois un medicamento pois é unha sustancia que fai dúas cousas, no? Ou pode servir para previr unha enfermedade ou para tratar unha enfermedade. Esa é a diferencia. É unha sustancia que ten propiedades que fai que non padezcamos unha enfermedade ou unha vez que a padecemos poder curala ou polo menos tratar os síntomas que nos provoca. Desde que o home existe na Terra sufre enfermedades e sempre, ao principio, sempre intentaba buscar solucións. Ao principio de todos os tempos se pensaba que unha persoa que estaba enferma, que non se sabía ese concepto, pois que estaba como poseído ou que estaba endemoniado. Entón, pois, os primeiros bruxos eran os que tiñan o poder de sanar a estas persoas coas enfermedades, non? A medida que se tardou moito tempo en ter unha medicina un pouco moderna, estos son as farmacias dos médicos do século XII, porque hasta o século XII o médico e o farmacéutico eran a mesma figura. O médico era o mesmo que preparaba os medicamentos. Estas son as farmacias do médico na época romana, que se chaman medicatrinas, pero a partir do século XII esta figura se separa de tal maneira que o médico se dedica ao diagnóstico e á prescripción dos medicamentos e o farmacéutico é o que se dedica a preparar ese medicamento que foi prescrito polo médico. Trouxen aquí tres momentos claves a mi considerar na historia da medicina. A primeira é a primeira vacuna, que agora están tan de moda a xente que non quere vacunar os seus fillos. Pois a primeira vacuna a descubreu era británico, Edward Jenner, que descubriu a vacuna da viruela. Este era un médico que traballaba nun pueblo pequeno e descubriu que as mulleres que estaban en contacto con as vacas que sufrían a enfermedade da viruela a padecían dunha maneira moito menos grave que os outros que non estaban en contacto cas vacas. Isto quería decir que estas persoas, estas mulleres, algo tiñan que lle facía non sufrir a enfermedade con tantos síntomas e tan grave. E así descubreu que, por medio de extraeu parte da linfa destas mulleres e aplicouse, por medio duns cortes nos brazos, ás persoas que sufrían esta enfermedade e logrou curar a determinadas persoas. Esta foi a primeira vacuna no ano 1796, século XVIII. Outro punto importante que ainda o tomamos agora é o descubrimento da aspirina, do ácido acetilsalicílico. O ácido acetilsalicílico logrou sintetizar este home, Felix Hoffmann, porque traballaba xa para a farmacéutica que todos conocemos, Bayer. A partir da corteza do árbol do salgueiro, do sauce, do
Salgueiro, pois había un composto que tiña propiedades que disminuía a inflamación, curaba o dolor, disminuía a fiebre, pero era moi tóxico a nivel do estómago, producía moita irritación. Este home o que conseguiu foi modificar un pouquiño esa molécula que se extraía da corteza do árbol, de tal maneira que sintetizou o que hoxe conocemos como ácido acetilsalicílico aspirina. Momento tamén clave na historia dos medicamentos. E o máis importante é o descubrimento da penicilina, do primer antibiótico. Foi Alexander Fleming, no ano 1928, que traballaba nun laboratorio, traballaba con unhas microorganismos, con unhas bacterias, era británico tamén, traballaba en Londres. Ese ano en Londres fixo moito calor, de tal maneira que deixou estas placas de laboratorio a cultivar con un microorganismo, con unha bacteria, con esta filocoma. De tal maneira que ese verano que fixo tanto calor, cando volveu ao laboratorio, veu que había placas nas que aparecía esta sustancia daqui que impedía o crecemento das bacterias, de tal maneira que, por casualidade, a penicilina se descubriu de casualidade, viu que este hongo liberaba unha sustancia que despois chamou penicilina, polo nome do hongo, que mataba as bacterias, e así foi como de casualidade se descubriron os antibióticos, a clase de antibióticos das penicilinas. Fleming descubreu a penicilina, pero non foi capaz de sintetizala no laboratorio, polo tanto, a capacidade de obtela para curar as persoas enfermas era moi limitada. Foi esta muller, Dorothy Hodgkin, que foi Premio Nobel de Química, que foi a primeira que foi capaz de sintetizar unha penicilina no laboratorio e poder fabricala de maneira industrial para que chegara a maior cantidade de xente. Pois ben, con estes tres puntos históricos na historia dos antibióticos, que as primeiras vacunas, que o descubrimento de ácido acetilsalicílico e ao descubrimento dos antibióticos, agora, nestes momentos, no século XXI, como se desarrolla un medicamento? Pois hai que ter en conta que de todas as moléculas ou sustancias que poden curar unha enfermedade ou tratala, pois de 1000 que se estudian, solo 2 chegan ao mercado, chegan a comercializarse. Imaginade entonces a cantidade de moléculas e de sustancias que se quedan polo camiño que al final non teñen unha utilidade. O tempo que leva desde que se pensa que unha molécula pode ter algunha actividade hasta que se comercializa, pois o tempo medio é de entre 12 e 15 anos, o sea, que leva moito tempo desarrollar un medicamento. E os cartos que hai que gastar para facer toda esta investigación, esta cifra xa está un pouco desactualizada, porque creo que estamos falando de 2.000 millóns de euros. É o que costa de promedio desarrollar un medicamento. Por que tanto tempo? Por que tantos cartos? Pois a investigación ten dúas partes importantes. A primeira parte, que é unha parte onde é unha investigación no laboratorio, cando un científico, unha persoa, descubre unha molécula que pode actuar ou curar unha enfermedade, se sintetiza no laboratorio, faise os primeiros estudios no laboratorio, con tubos de ensayo e nos animais. Unha vez que se establece que non é tóxica para que exercen esa acción nos animais ou que curan a enfermedade nos animais, se solicita a Axencia, se fai un informe con moitísimos datos nas que se solicita e se propón que esa sustancia pode ter algunha actividade para tratar esta enfermedade e a unhas dosis determinadas. A Agencia Europea do Medicamento dalle autorización
e despois podese usar, se proba primeiro en voluntarios sanos, en persoas sanas, que se ofrecen voluntarios para probar se esos medicamentos que efecto teñen no corpo. Primeiro son voluntarios sanos porque se experimenta, porque é así un experimento con entre 20 e 30 persoas sanas, e o que se intenta valorar é valorar a toxicidade dese fármaco, que non sexa tóxico. E unha vez que non é tóxico, se estudia si pode ser eficaz para esa enfermedade. Se vai probando cada vez en máis xente, se di que os estudios en persoas é a fase 1 cando é en persoas sanas, en fase 2 cando 300, 400 persoas que xa padecen esa enfermedade, pois entonces se proba con as dosis que se estableceron que eran adecuadas, próbase en esas 300, 400 persoas se teñen actividade. E despois xa se leva a cabo un estudio xa de maior envergadura entre 1.000, 2.000, 3.000 persoas onde se evalúa a eficacia e a seguridade do medicamento. Con esos resultados que se obteñen desas 3 fases de estudio, pois se presentan tamén ao registro, a Axencia Europea do Medicamento, agora, e a EMA, que se chama, é a que aproba un medicamento onde pois este medicamento non vale, pois non mostra eficacia para tratar esta enfermedade. No momento que o aproba, o medicamento empezase a vender e empezase a usar. E teñen, durante 10 anos, o laboratorio que o descubreu, pois que teña todas as fases, ten 10 anos para ter exclusividade dese medicamento. É o único que o pode comercializar. Tamén pasou todas esas fases, invertiu toda esa cantidad de diñeiro, é o único que o pode comercializar. E ten 10 anos para recuperar a inversión que fixo e para tamén sacar beneficios, evidentemente. E despois de 10 anos perde a patente, perde a exclusividade e calquer laboratorio pode fabricar esa sustancia. Por eso, despois de 10 anos aparecen o que chamamos, o que conocemos como medicamentos xenéricos. Son medicamentos que non teñen, son medicamentos fabricados por laboratorios que non teñen que pasar por todas esas fases que vimos, xa non teñen que demostrar que non é tóxico, xa non teñen que demostrar que é eficaz para tratar unha enfermidade, porque xa o demostrou o primeiro que o descubriu. Por eso, al non ter que gastar tantos cartos, por eso é máis barato, pero non quere decir que sexa máis barato porque sexa peor, porque xa non tuvo que facer esa inversión inicial que tuvo que facer o primeiro laboratorio. Así que un medicamento xenérico é un medicamento que ten que ser idéntico ao medicamento original e sirve para tratar a mesma enfermedade que trata o medicamento original e a mesma dosis. A diferencia, pode ter diferencias, pero as diferencias é que o nome pode ser distinto, o nome comercial, o nome de fantasía, o nome que lle poñen no envase, pode ser de diferente aspecto, quere decir que pode ser, en vez de ser un comprimido, pode ser unha cápsula, ou pode ser de distinto color. A forma farmacéutica pode cambiar, sempre que sexa coa mesma vía de administración. Diferente presentación e diferentes excipientes. Cando saíron os primeiros xenéricos a uso común, a xente había bastante confusión, pois parece que teñen menos cantidade de medicamento co medicamento original, ou iso era o que se oía por aí, non? Parecía que non facía o mesmo efecto. Evidentemente non son exactamente iguales, non se pode fabricar dous comprimidos exactamente iguales. O que se aprueba é que exista unha pequena variabilidade entre eles, unha pequena variabilidade que non ten efecto a hora de tratar a enfermedade. Teñen a mesma cantidad, o mesmo efecto, e esta pequena variabilidade na curva na cantidade de medicamento que chega á sangre. Esa é a pequena diferencia que hai, pero entra dentro
dos marxes que acepta a Axencia e as axencias europeas que aproban os medicamentos. Así que un medicamento xenérico pois é un medicamento que son equivalentes farmacéuticos entre sí, teñen o mesmo principio activo que o original, teñen a mesma calidade, a mesma seguridade e a mesma eficacia que o original e teñen un menor custe pois, porque non gastaron o diñeiro que había que gastar e invertir no seu descubrimento. Tipos de medicamentos. Pois hai medicamentos que os vemos anunciados pola televisión e hai outros medicamentos que non os vemos anunciados pola televisión. Ou hai medicamentos que cando vamos á farmacia os podemos ver nas estanterías que teñen á vista, pero hai outros que non os teñen á vista. A diferencia entre un e outros, os que teñen escondidos, perdón, non é a palabra, pero os que non teñen á vista, son os que necesitan receta médica. Todos os medicamentos, todos os aproba, tanto os que necesitan receta médica como os que non, os aproba a Axencia Española do Medicamento. A axencia esta onde os comentei que foi a miña anterior xefa que se foi de directora, pois é a que aproba todos os medicamentos. Decide esa axencia, é a que decide si precisan receta ou non precisan receta. A axencia tamén fixa, a axencia en colaboración co Ministerio da Sanidade, fixa o precio de todos os medicamentos. O precio de todos os medicamentos está fixado por eles e non se pode variar, tanto os que teñen receta como os que non. Outra cosa son os produtos sanitarios, que poden ter diferente precio. Pero o precio dos medicamentos é sempre o mesmo en todos os sitios. En España, en todas as oficinas de farmacia, teñen o mesmo precio. E o Ministerio, coa axencia, é a que decide se os seus medicamentos os vai a cubrir o seguro ou vai a financiar con fondos públicos ou non, ou temos que pagar, se o queremos, ou temos que pagar íntegramente. Tamén é a axencia que decide todas estas cousas. Aproba os medicamentos, di se teñen que levar receta médica ou non, o precio e se decide se o financia ou non o financia. Cal é a diferencia entre un medicamento que precisa receta e o que non precisa receta? Pois está moi claro, se é un medicamento que non presenta un peligro e non precisa un diagnóstico preciso polo médico, é un produto de autocuidado da salud e ten que ser dispensado sempre por un farmacéutico, pois ese medicamento non precisa receta. Pois pode ser un antiinflamatorio a dosis baixas, que agora hai moita controversia co ibuprofeno a dosis de 600 miligramos, pois o ibuprofeno de 400 miligramos non precisa receta, porque se supón que non vai presentar ningún perigo extraordinario para os pacientes e ademais, como van á oficina de farmacia a compralo, ten un profesional sanitario detrás que lle aconsella e que lle pregunta por que precisa por que quere ese medicamento. Os medicamentos con receta, pois todos os que podan precisar poden supoñer un peligro ou precisan un diagnóstico preciso por parte do médico, e todos os que se administran por vía parenteral, quere dicir a través con unha agulla, a través da piel ou a intravenoso. Os partes dos medicamentos, isto vamos a pasar un pouco porque é un pouco que, bueno, está un pouco... Aquí vamos a hablar o que esta era unha encuesta que se fixo aos pacientes para saber se sabían que era o principio activo dun medicamento. Si ese concepto de principio activo o coñecían ou lle sonaba chino. Non sei se vos todos sabedes o que é o principio activo dun medicamento ou non tendes nin... Pois o 55% dos pacientes aos que lle preguntaron esta encuesta pois non coñecía o que era o principio activo. O principio activo é a parte do medicamento. O medicamento está composto por dúas partes. O principio activo, o que ten actividade, a sustancia que ten actividade, e outras sustancias que o acompañan que permite
ao farmacéutico elaborar por exemplo, facer un comprimido, facer unha cápsula, facer un xarabe, levan a parte activa e o resto de sustancias que precisamos para presentar o medicamento, vale? Esos que se chaman os excipientes. Así, por exemplo, un de moito uso, bueno, a lo mejor incumplo a normativa, non podo facer publicidade, non teño nada co Cardín ni co laboratorio do Cardín, pero como é para o colesterol que de amplio uso, pois o trouxen que podería servir de exemplo. Pois aquí aparece que a atorvastatina é o principio activo, o nome comercial é o Cardín. Forma farmacéutica. A forma farmacéutica, o excipiente, son as sustancias que non teñen actividade, que as precisamos para elaborar o medicamento, pois darlle estabilidade, o sabor tamén, sobre todo en formulacións pediátricas, que temos que elaborar medicamentos que non sepan moi mal para os nenos pequenos, ou que facilitan a absorción. Hai sustancias que acompañan ao principio activo que poden supoñer un peligro para determinados pacientes por algunha intolerancia ou algunha alergia. Por exemplo, hai xente que é alérgica ao gluten, alérgica a la lactosa, al almidón. Por lo tanto, estas sustancias, si se usan para elaborar o medicamento, teñen que aparecer sempre no envase e no prospecto do medicamento, para que a xente que teña algunha intolerancia o sepa, porque pode ser grave. Hai outros que, como van en pouquiña cantidade, non teñen ningún efecto. Así, o medicamento estaba composto por o principio activo, que en este caso sería a atorvastatina, e os excipientes, que en este caso sería lactosa, polisorbato e croscarmelosa sódica. Serían las sustancias que necesitamos para elaborar la atorvastatina en comprimidos recubiertos. La forma farmacéutica, pues formas farmacéuticas tenemos muchísimas. Podemos elaborar cápsulas, comprimidos, sobres, jarabes, soluciones, pomadas, colirios. Eso cuando hablamos, eso cuando es la forma farmacéutica, ¿no? Cuando oímos un farmacéutico, cuando oye lo de pastilla, nos chirría un pouco, porque no, o son comprimidos o son cápsulas, ¿no? Tenemos que ver a diferencia. Outro punto importante nos envases, o lote e a caducidade. O lote sirve para... O lote como cada vez que se fabrica un medicamento, se fabrica en grandes cantidades, por lotes. Ese lote leva un número, un código, de tal manera que si existe algún problema de fabricación ese día no laboratorio, poden identificar de maneira correcta que envases han sido fabricados con ese número de lote que está afectado. Es una forma de marcar os envases para saber si temos algunha alerta ou algunha retirada de algún medicamento, poder identificarlos de maneira rápida. E a caducidade... La caducidad, la fecha de caducidad es la fecha hasta la cual el laboratorio nos dice que el fármaco va a ser eficaz y seguro en cuanto a estabilidad. Pasada esa fecha de la caducidad, pues no se compromete a asegurar la eficacia y la estabilidad. Con lo cual, si tomamos un medicamento caducado, puede ser tóxico. É raro, o sea, lo único que podemos ter é que falte efectividade no uso dese medicamento. A veces, cando tomamos antibióticos caducados, sí que podemos ter un problema, sí que pode ser tóxico, pero o resto de sustancias de principios activos, o maior problema que pode pasar é que non nos faga o efecto que queremos, pero normalmente non hai problema. En canto á información que temos dun medicamento no papeliño que aparece, que se chama prospecto, que son papeles moi longos que
non sei se alguén os lee, pero o importante sería que se leyese só, podedes leelo todo, pero leyendo as primeiras partes temos que tener información moi importante. Na primeira é para que é e para que se utiliza. Todos os medicamentos que estades tomando deberíades coñecer para que o tomades. Pois se é para a tensión, se é para o colesterol, se é para pois porque non durmo ben, ou se é para o dolor, para a inflamación. Deberíamos de coñecer, relacionar o medicamento, o principio activo, coa acción que nos está facendo, para que o tomamos, vale? Antes de tomarlo, que debo saber? Pois debo de saber si realmente o podo tomar, se hai algunha contraindicación para non tomar ese medicamento, non? Ou se temos que ter determinadas precaucións en niños, ancianos, sobre todo embarazadas ou xente que está dando de tomar, non? No prospecto temos para que é o medicamento, en que condicións non o podo tomar e que precaucións teño que ter, vale? Na encosta que os contaba antes, que o 55% dos pacientes non sabía o que era o principio activo, o 43% dos pacientes non sabía o que era unha contraindicación. Cando lle falabas que estaba contraindicado, non sabía a que se refería. Hai contraindicacións que son absolutas, de tal maneira que ese medicamento non se pode tomar se temos esa contraindicación específica, ou grados de que é unha contraindicación relativa. Isto, sobre todo, evidentemente, os médicos, cando fai a prescripción, pois xa teñen en conta e coñecen o historial dos pacientes e xa saben se non a poden tomar, se teñen algunha contraindicación ou non. Interacciones, un aspecto importante. A veces o médico, o farmacéutico, te di, este test que tomalo en ayunas. Ten un sentido, pode ser que interaccione cos alimentos, de tal maneira que non se absorban a mesma cantidade. Así temos que ver en cada medicamento se é compatible con alimentos, con bebidas ou con outros medicamentos. O 55% dos pacientes encuestados tampouco sabía o que era unha interacción, non sabía que un medicamento podía interaccionar con outro. A interacción entre un medicamento e outro medicamento é que cando se toman xuntos, pois hai unha variación no efecto. Pode ser que che faga máis efecto do que tenía que facer ou menos efecto do que tenía que facer. Polo tanto, sempre, cando iniciamos un medicamento novo, ao que estamos tomando, sempre hai que saber e preguntar ao médico ou ao farmacéutico se o pode tomar cos medicamentos que xa está tomando. Temos que saber se interaccionan uns cos outros. Así, por exemplo, por poñer exemplos, os tranquilizantes, os ansiolíticos, interaccionan cos antihistamínicos. Nos poden dar máis sueño do normal, podemos ter máis sueño, e se estamos conducindo, pois pode ser un peligro. Anticoagulantes, como o Sintrón, non sei se aquí hai alguén que toma o Sintrón. Non. Pois con os antibióticos interaccionan cos alimentos, con muchísimos alimentos, con todas moitísimas verduras, con alimentos que teñan vitamina K. Tamén, por exemplo, a veces tomamos suplementos de hierro ou suplementos de calcio, e xente que toma suplementos do tiroides, pois tamén os teñen que tomar espaciado, porque senón, se tomamos o tirox, alguén de aquí ten hipotiroidismo? Non tomo. Eu sou agradecida, necesito os pelos non. Era tumor, non? O sea, que desindicados. Tomas, vale. Pois se tomas hierro ou tomas suplementos de calcio, por exemplo, para a osteoporosis, hai que separar a toma de un do outro, porque pode facer que o calcio pode facer que non absorbas ao
hormona, a levotirosina, pois entonces vas facer os análisis, che dan os niveis baixos das hormonas e te suben a dosis, porque estás tomando pois, o calcio, o suplemento do calcio, o suplemento do ferro, e todas esas cousas hai que revisalas. E despois tamén os medicamentos con distintas compostos de herbolario ou ervas que tomamos, que pensamos que como son naturales que non nos van a facer nada, poden interaccionar cos medicamentos. Entón, sempre é recomendable que ao médico ou ao farmacéutico lle contedes todos os medicamentos que estades tomando a maiores dos que os prescriben, porque a veces vamos aos herbolarios ou compramos pois algunha veciña te recomenda un medicamento que lleva un suplemento que lleva moi ben, o compras ou empezas a tomar a túa medicación e podes ter un problema. Tamén máis interacciones de medicamentos con alimentos, o zumo de pomelo, que interacciona con moitísimos fármacos, con moitísimos. Aumenta o efecto de algúns e disminuye o efecto de outros, o sea que é moi variable tamén. Despois, as acelgas, as coles, as verduras, as que os decía antes, co sintrón, tamén as persoas que están a tratamento con sintrón teñen que ter unha dieta moi controlada, non poden variar moito de dieta e coñecer os alimentos que conteñen vitamina K. Efecto del medicamento en los alimentos? Pues tamén pode ser al revés. Pode ser que un medicamento faga que non absorbamos vitaminas ou minerales que necesitamos, que tamén é importante coñecer. Por exemplo, temos o calcio, o hierro, vitaminas. Se abusamos mucho de laxantes, as persoas que padecen estreñimento, pois poden ter deficiencia de distintos vitaminas e distintos minerais. Outra das cousas que nos din este folleto, que temos que saber para que o tomamos, se temos algunha contraindicación ou se temos algunha interacción cos medicamentos que tomamos, co resto de medicamentos que tomamos, se o tomo en ayunas, como lo debo de tomar? Pois tens que saber la dosis, evidentemente, teño que saber se tomo un comprimido ao día ou un comprimido cada 12 horas ou un comprimido á semana ou me teño que poñer o parche cada 3 días, cada 2 días, eso é importante. De que forma tamén hai que administrarse. Isto é un exemplo moi... Non sei se alguno se pone algún parche de Minitran ou de Nitrodur o de... Pues hay unos parches que se ponen cuando las personas tienen una enfermedad, o sea, tienen un infarto, que se pone normalmente de 9 a 21 horas y a las 21 horas te lo retiras, ¿no? Y estás toda la noche sin el parche. Pues hubo una prescripción que le pusieron un parche de Nitrodur de 9 a 21 y el paciente se puso 21 parches. Se puso 21 parches por todo el cuerpo y llegó y dijo, es que no tengo más sitio para ponerme el parche. Y decías, pero ¿cómo? No... Sí, pues son cosas que ya tenemos, por ejemplo, el médico ya tiene tan interiorizado de 9 a 21 y pues a lo mejor no le explicó detenidamente qué es, pues se lo pones a las 9 de la mañana hasta las 9 de la noche y a las 9 de la noche te lo quitas y hasta el día siguiente no te vuelves a poner uno, ¿no? Entendió que se tenía que poner 21 parches, ¿no? Que podía escoger un número y él, claro, dijo, pues me pongo 21 porque no vaya a ser. Entonces, pues, estas cosas es importante, por eso asegurarse de, pues lo tengo que tomar una vez al día, o sea, esas cosas que uno se tiene que ser responsable de su tratamiento. ¿Cómo lo tengo que tomar? ¿Cada cuánto lo tengo que tomar? ¿Y cuánto tiempo también? Saber si lo tienes que tomar para siempre ou durante un mes, 2 meses, 6 meses, un ano. Eso tamén é importante que o sepamos, non? Porque e tamén o que temos que saber é se o tomamos con ou sen alimentos. É importante tamén
A veces machacamos ou trituramos os comprimidos porque son moi grandes ou porque non somos capaces de tragalos. Preguntade sempre antes de manipular un comprimido ou unha cápsula se se pode abrir, se se pode machacar, porque a veces perde a efectividade, ¿no? ¿Vale? Cuando hablamos de toma en ayunas, esto tiene una norma. A toma en ayunas é para que non existan alimentos no estómago cando tomamos. Nos aseguramos que non temos alimentos no estómago se o tomamos unha hora antes de comer ou 2 horas despois de comer. Vale? Iso é tomar un medicamento en ayunas. Vale? E a toma con unhas comidas, que significa? Cando pregunta que o tomo antes, despois ou durante? Pois es inmediatamente despois de comer. Vale? Inmediatamente. Despois de comer, se tomar o medicamento coas comidas, cando cho digo. Efectos adversos. Bueno, todos os medicamentos teñen unha parte beneficiosa porque nos tratan unha enfermedade, nos alivian un síntoma, pero todos os medicamentos producen efectos adversos, producen reaccións que non son que nos poden facer dano, vale? No prospecto figuran todas as reaccións adversas que se notificaron en esas fases de investigación do medicamento, vale? Aí figuran todos os efectos adversos e a medida que o medicamento está tamén no mercado e se usa, pois cando aparece un efecto adverso novo, tamén temos obligación de notificalo, porque no período de investigación o proban en 3.000 persoas, pero despois, cando se usa en todo o mundo, podense producir reaccións adversas que na fase de investigación non se viron. Por tanto, cando empezamos a tomar un medicamento ou levamos tempo tomando un medicamento e sufrimos algo, pois non sei, un ras, pois unha hemorraxia, un dolor de cabeza que de maneira continua, pois tamén é importante que o notifiquemos aos médicos ou aos farmacéuticos, porque temos unha obligación, os médicos e os farmacéuticos, os veterinarios, todos os profesionais sanitarios, temos unha obligación de notificar todos esos efectos adversos dos medicamentos. Obligación á Axencia Española do Medicamento. Como conservarlo? Pois isto é moi básico, pero non o facemos ben. Eu son a primeira que a veces non gardo ben os medicamentos na miña casa. Non os podemos guardar na cociña, nin no cuarto de baño, porque é os sitios onde hai máis cambios de temperatura e de humedade. Entonces sempre hai que guardarlo en un sitio seco, que non sexa húmedo e que non lle dé a luz directamente, vale? Medicamentos que hai que guardar no frigorífico. Que pasa cando nos olvidamos de guardarlo no frigorífico? Seguimos usando, o tiramos, preguntamos se o podemos seguir usando. Que facedes? Non teño nada na nevera, só teño flan. Que? Que non teño nada na nevera, teño flan. Cando un medicamento hai que guardarlo na neveira e nos olvidamos por calquer cousa, pois antes de usarlo, pois deberíamos de preguntar. Os farmacéuticos temos moitísimas listas de cal é a estabilidade dun medicamento que estuvo fora da nevera, vale? Algúns poden ser 24 horas solo, outros pois un mes, outros 72 horas. É unha cosa de antes de seguir usándolo como se non pasara nada, é mejor preguntar, vale? Porque tamén é importante. La siguiente parte é que facemos cando cos medicamentos que xa non tomamos. Bueno, agora parece que menos mal tamén está
hai bastante conciencia da gestión dos residuos, de reciclar o papel, o vidrio, pois tamén os medicamentos. Nos medicamentos hai unha plataforma, estes son os contenedores, hai unha plataforma onde está como se llama? No, Sogama no, yendo para Coruña, onde hicieron la estación de tren en Cerceda. En Cerceda está o punto Sigre. O punto Sigre é o sistema integrado de gestión e recogida de envases. Este punto Sigre está financiado por todos los laboratorios que comercializan medicamentos. Tienen que pagar una tasa y esa tasa va destinada a estos puntos Sigre, de tal manera que son los encargados de recoger todos los residuos de los medicamentos, ¿vale? Y clasificarlos, ¿vale? Con lo cual es una iniciativa ecológica para cuidar el medio ambiente, sin ánimo de lucro, está financiada con dinero de los laboratorios, que son los que tienen que pagar con tasas este reciclaje, y es una planta de clasificación, de tal manera que nosotros tenemos que llevar todos os medicamentos que non usamos á farmacia ao punto Sigre. O que recomendan é levar os blister, aunque estén vacíos, as caixas, tamén, os cartóns, porque este cartón dos envases dos medicamentos non leva o mesmo tratamento co cartón normal da casa, ¿vale? Recomendan tirar todo eso no punto Sigre. O cartón dentro, co blister vacío ou co blister os medicamentos que xa non vamos a tomar, ¿vale? Que temos que tirar aí? Os medicamentos caducados, non? Tamén un xarabe, cando o de vidrio, por exemplo, o acabamos, pois ese non vai ao contenedor de vidrio, ten que ir ao punto Sigre, vale? Vai a recibir un tratamento distinto porque estivo en contacto con un medicamento, vale? Entón, ten medicamentos caducados, os medicamentos que xa non necesitemos, as caixas dos medicamentos e os envases vacíos, aunque sea el cartón, tiene que ir al punto Sigre. O vidrio tiene que ir tamén ao punto Sigre. Que non podemos meter ali? Pois nada que non sexa o anterior. Non podemos meter nin agullas, nin termómetros, nin gasas, nin produtos químicos, ni radiografías, ni pilas. Que hai de todo. Sí, a veces es de sentido común, pero te llevas bastante sorpresa. Cambiando completamente, porque xa os dixen que era un pouco así mezcla. Moitas veces, cando temos, infeccións, unha infección es cando un organismo patóxeno se multiplica, nos producen un dano no noso organismo, ¿no? Las infeccións poden ser por máis cousas, pero principalmente por virus, bacterias e hongos. Esas son as tres principales. Que diferencia hai entre virus e bacterias? Isto é para saber por que en uns temos que tomar antibióticos e en outros non, vale? Os antibióticos non vale para todo. As bacterias se diferencian dos virus no tamaño. Normalmente, os dous son moi pequenos, pero os virus son moito máis pequenos que as bacterias, vale? Uns se ven con microscopio óptico normal e outro necesitamos un microscopio electrónico máis potente. Os virus son moito máis pequenos. A estrutura tamén é distinta. A estrutura das células das bacterias se parecen bastante ás nosas. Non son iguales, pero se parecen bastante. Teñen unha membrana, un núcleo, distintos organelas por el citoplasma, ¿no? Pero los virus son moi sencillos. O único que teñen é o genoma, el gen e unha envoltura por fuera, o sea, son muy sencillos, no son nada complicados, ¿vale? Esta sencillez hace que se multipliquen de manera muy rápida, comparado con las bacterias también se multiplican rápido, pero los virus muy rápido, y aún por encima usan nuestras células para multiplicarse, no son autónomas.
Ellos se meten dentro de nuestras células, allí se multiplican de manera muy rápida y una vez que crecen, rompen nuestra célula y se diseminan por el cuerpo. ¿Vale? De tal manera que los antibióticos y la toxicidad también es distinta de unos y otros. De tal manera que las infecciones por bacterias, porque teñen unhas características as súas células, poden ser tratadas con antibióticos, porque os antibióticos, a maior parte, o que fan é romper esa membrana celular ou impiden que se multipliquen en los ribosomas. Bueno, están muy dirigidas a la estructura de la bacteria, que la estructura del virus en nada se parece, ¿no? Por eso los antibióticos no son efectivos frente a los virus. ¿Vale? Para tratar los virus, pues usamos antivirales, ¿no? Pero hay virus o infecciones que nos provocan virus que no hay antivirales para tratar, sino que únicamente son tomamos para tomar. ¿Qué pasó? Y después tenemos los hongos, que ya tienen son los antifúngicos, ¿no? Aquí era sobre todo ver la diferencia entre bacterias y virus, y porque muchas veces cuando vamos a un médico e pensamos que podemos ter unha infección respiratoria, e o máis normal é que ese sea un virus e non unha bacteria, por iso o médico non nos dá un antibiótico, vale? Los antibióticos son sustancias que matan a las bacterias, non a los virus. Os 5 errores máis comuns que cometemos cando temos unha infección. Pois o primeiro é usar antibióticos para tratar unha infección por un virus, porque non vale para nada. A segunda é non cumprir o tratamento tal e como nos di o médico que temos que tomar, durante como e durante os días que o temos que tomar. Outro problema é automedicarse. Pensar que tes a mesma infección que anterior e, pois, como o médico me deu este antibiótico e me quedou na casa, pois o vou tomar. Non, ese é outro problema, automedicarse. Prolongar o tempo por conta propia, decir, pois non estou moi ben, pois vou tomar en vez de 10 días, pois vou tomar 14. Pois se non curamos con 10 días, temos que ir ao médico para saber por que non curamos con 10 días. E olvidar as medidas preventivas de contagio. Cando estamos con unha infección, sobre todo vírica, o é importante non estornudar, lavarse as mans de maneira moi frecuente, vale? Cos antibióticos vamos a ter un problema, o sea, no ano 2050 vais a morir, vamos a morir máis de infeccións que non vamos a poder tratar que de cáncer. Se pensamos que o cáncer é o primeiro que nos vai matar, pois posiblemente non. Os antibióticos, como non empecemos a usalos de maneira adecuada, vai chegar un día que as bacterias se van a facer resistentes e non vamos a ter antibióticos eficaces para tratar as infeccións. Chamanse as bacterias mega resistentes, super resistentes. Por lo tanto, unha das cousas que me gustaría que recordarais es que un antibiótico siempre hay que tomarlo con receta médica, ¿no? Siempre hay que ir al médico para que nos recete un antibiótico, no tomarlo por nuestra cuenta, ni más tiempo ni menos tiempo también de lo que nos recomienda. Es cosa de todos, porque yo puedo tomar mal el antibiótico y una bacteria que me produce la infección se puede hacer resistente y yo se la puedo contagiar a otra persona que está inmunodeprimida o que tiene las defensas bajas, que tiene un trasplante, por ejemplo, y esa bacteria multiresistente yo se la contagio y pues se puede morir. Otro tema también distinto es Javier Cal, ¿no? David Cal, que es el deportista español que tiene más medallas olímpicas.
Noutra cousa tamén que levamos medalla en España é no consumo de medicamentos. Xa non somos medalla de plata, non creo que somos agora xa medalla de ouro. Somos o país do mundo que máis medicamentos consume por habitante. Esto es así. Con lo cual, o Servicio Galego de Saúde, aparte no ano 2050, aparte de morirnos por infeccións máis que por cáncer, vamos a ser o país máis bello do mundo tamén. Aí tamén hai responsables. Por que somos os máis vellos e duramos máis no mundo? Probablemente pola calidad dos servicios sanitarios. Tenemos maior esperanza de vida que en Xapón. Non te digo que non teña que ver que o uso dos medicamentos evidentemente que favorece a saúde da población, pero a asistencia médica creo que influye un 11%, ¿no? El resto es genes, medio ambiente, estilo de vida, y el sistema sanitario es un 11%. O sea, del otro también tiene que... Así es, ¿no? Así es, sí. Bueno, pois fíxose unha revisión dos pacientes que tiñan máis de 15 medicamentos, 12 medicamentos, 11 medicamentos, que se tomaban máis de 12 medicamentos. Empezouse revisando, por eso a veces supoño que algún empezou revisando os pacientes con máis de 10 medicamentos, vale? Que toman máis de 10 medicamentos, porque de vez en cando tamén hai que facer unha revisión dos tratamentos que levamos moito tempo tomando para ver se o seguimos necesitando tomar. Máis de 15 medicamentos, a verdad que é difícil cumplir, ser un bo cumplidor de tomar máis de 15 medicamentos ao día, non? Non os parece dificilísimo? Eu cando teño que tomar un xa me olvido, se teño que tomar 15, non sei como vou facer. Pois a literatura considera que unha persoa é polimedicada, o sea, que quiere decir con muchas medicaciones, cuando toma máis de 5 fármacos al día. O sea que antes empezamos a revisar los que llevaban 10, 11, 12 y 15. Ya con más de 5 al día ya consideramos a un paciente que es polimedicado. Y se sabe, y porque esto está correlacionado, que un paciente que toma muchos medicamentos, pues hay más riesgo de que tenga interacciones esos medicamentos unos con otros, que hay que revisar. Hay mayor riesgo de que tenga efectos adversos, que le produzca alguna consecuencia negativa. E tamén teñen maior riesgo de hospitalización e de acudir a ausencias. Esta xa é a última parte. A medida que cumplimos anos, pois o noso corpo vai cambiando. Eso é evidente, non hace falta mirarnos ao espello para ver os cambios que temos por fora. Tamén o noso corpo cambia por dentro. O porcentaxe do noso corpo, que a cantidade de auga que temos tamén vai cambiando a medida que cumplimos anos. A cantidade de corpo máis grande cando somos pequenos, cando somos adultos pois varía entre un 60 e un 70% ou 80%, a medida que xa vamos cumplindo anos, pois o porcentaxe de auga cada vez é máis pequeno, un 60%, 50%. Cando mezclamos aceite e auga, pois non se mezclan, non? Sabes, non son inmiscibles un con outro. Pois hai fármacos que cando os tomamos solo se disolven en agua,
y hay otros fármacos que solo se disuelven en la grasa que tenemos. Por lo tanto, si nuestra cantidad de agua cada vez es más pequeña, pues tiene menos cantidad de agua para disolverse ese fármaco. Con lo cual el efecto que nos puede provocar pues no va a ser el mismo. Yo no voy a lo mejor a necesitar la misma cantidad de fármaco cuando tengo 20 años a cuando tengo 70. También como tomamos un medicamento, cuando es un medicamento por vía oral, en el estómago se disuelve, en el intestino se absorbe, va la sangre, pero también pasa por el hígado. El hígado es nuestra principal fábrica que transforma todas las sustancias en nuestro organismo, ¿no? Cuando nos hacemos mayores, nuestro hígado también cambia de tamaño y la maquinaria que está ahí funcionando pues también cambia. Hay unas células que dejan de tener más actividad que otras, con lo cual la capacidad que tiene el hígado de metabolizar o de transformar ese medicamento que estamos tomando pues también es distinta, si tengo 20 años o si tengo 70. También, ¿cómo eliminamos muchos medicamentos? Los eliminamos a través de la orina. También nuestros riñones non funcionan da mesma maneira cando temos 20 anos que cando temos 70. A capacidade de eliminar a orina tamén cambia, de transformar, por lo tanto, os medicamentos que se eliminan a través dos riñóns e da orina tamén vamos a ter que ajustar a dosis. A piel, cando as capas da piel, esta é a parte externa, a piel normal, que ten capas moi diferenciadas. Cando nos facemos maiores tamén a nosa piel que tamén cambia. Por lo tanto, os medicamentos que son parches ou que inyectamos de maneira subcutánea tamén é distinto se temos 20 anos e se temos 70 anos. Nuestro cerebro tamén cambia cuando nos hacemos mayores. Nuestras neuronas no son las mismas. Por lo tanto, los fármacos que actúan a nivel de las neuronas o del cerebro y de los nervios, pues también van a tener un efecto distinto cuando tenemos 20 años a cuando tenemos 70 años. Así que, a medida que nos hacemos mayores, la dosificación de los fármacos es distinta. Normalmente cuando cumplimos años vamos a necesitar dosis menores para tener el mismo efecto. Tenemos que vigilar estrechamente esos dos órganos que tenemos ahí que nos sirven para eliminar los medicamentos y todas las sustancias nocivas que tomamos, el hígado y el riñón. Tenemos que hacernos ver si nuestro riñón funciona adecuadamente. También la afectación del sistema nervioso central, lo que decía antes, del cerebro, que nos cambia a medida que nos hacemos mayores. Y también los fármacos que administramos a través de la piel, pues también es distinta. Esto de adherencia creo que os lo voy a contar. Y como repaso, es que cuando vamos a consulta do médico, de allí tenemos que salir con varias ideas claras. A primeira é que medicamentos teño que tomar, cales foi os que me prescribió. Para que os teño que tomar? Pois para tratar o dolor, para a tensión, pois para o dolor de cabeza, porque me doe a rodilla. ¿Cuándo los debo de tomar? Pues todos los días, es importante. Una vez a la semana, me tengo que poner un parche al día o me tengo que poner dos. ¿Cómo los debo de tomar? Si los tengo que tomar convenientemente por la noche, por la mañana, antes de comer. ¿Y durante cuánto tiempo? Si va a ser un tratamiento que posiblemente lo tenga que tomar el resto de mi vida o no. Esas serían las 5 cuestiones que deberíamos de tener claras cuando salimos de la consulta médica.
además esto es un pouco repaso, ¿no? Que vimos que era un medicamento, cómo se investigaba un medicamento, las distintas fases, que era un medicamento genérico, porque son de menor precio que los medicamentos innovadores, de los primeros que se desarrollan. ¿Qué información importante tenemos en el envase y en el prospecto? Que nos dan esas 5 preguntas que teníamos que tener claras cuando salimos del médico. Si no las tenemos claras, las podemos consultar en el prospecto. ¿Qué era el punto SIGRE para reciclar los medicamentos? ¿Qué había que tirar en esos depósitos que tienen las farmacias? Tirar todos los envases y los envases vacíos, los cartones. ¿Qué diferencias hay entre por qué unas infecciones se tratan con antibióticos y otras no? ¿Qué eran los pacientes? O sea, cuando se considera que una persona toma, no iba a decir muchos medicamentos, pero a partir de 5 medicamentos saber que necesitamos una vigilancia especial, porque hay más probabilidad de que haya interacciones entre los fármacos, reacciones adversas, y por último el cumplimiento terapéutico que no lo vimos, pero que tampoco era para no sé si mejor a lo mejor debatir alguna pregunta que queráis hacer o cualquier cuestión o algún comentario sin que sea pregunta. ¿Qué diría los médicos que les expliquen muy bien cuando nos hagan? Claro, vamos para que ahora preguntamos. Para más serios, pues para Senhoras e meus senhores, façam roda por favor. Senhoras e meus senhores, façam roda por favor, cada um com o seu par. Aqui não há desamores, se é tudo trabalhador, o baile vai começar. Senhoras e meus senhores, batam certos os pezinhos como bate este tambor. Não queremos cá opressores, se estivermos bem juntinhos vai-se embora o mandador. Vai-se embora o mandador. Faz lá como tu quiseres, faz lá como tu quiseres, faz lá como tu quiseres. Folha seca cai ao chão, folha seca cai ao chão. Eu não quero o que tu queres, eu não quero o que tu queres, eu não quero o que tu queres, que eu sou de outra condição, que eu sou de outra condição. Casas vazias, palácios abandonados, os pobres fizeram lares. Mas agora todos os dias os polícias bem armados desocupam os andares. Para que servem essas casas a não ser para o senhorio viver da especulação? Quem governa faz tábua rasa, mas lamenta com fastio a crise da habitação. E assim se faz Portugal. Uns vão bem e outros mal. Vai agora, uma senhora, faz lá como tu quiseres, faz lá como tu quiseres, faz lá como tu quiseres. Folha seca cai ao chão, folha seca cai ao chão. Eu não quero o que tu queres, eu não quero o que tu queres, eu não quero o que tu queres, que eu sou de outra condição, que eu sou de outra condição. Tanta gente sem trabalho, não tem pão, nem tem sardinha e nem tem onde morar. Do frio faz agasalho, que a gente está tão magrinha da fome que anda a rapar. O governo dá solução, manda aos pobres emigrar e os imigrantes que regressaram. Mas com tanto desemprego, os ricos podem voltar porque nunca trabalharam. E assim se faz Portugal. Uns vão bem e outros mal. Faz lá como tu quiseres, faz lá como tu quiseres, faz lá como tu quiseres. Folha seca cai ao chão, folha seca cai ao chão. Eu não quero o que tu queres, eu não quero o que tu queres, eu não quero o que tu queres, que eu sou de outra condição,
tendo interesses tão diferentes, governar trabalhadores. Se aquele que vive bem, vivendo dos seus serventes, tem diferentes valores. Não nos venham com cantigas, não cantamos para esquecer, nós cantamos para lembrar que só muda esta vida quando tiver o poder o que vive a trabalhar. Segura bem o teu par, que o baile vai terminar. Vira agora! Faz lá como tu quiser,